Bueno, pois boa tarde e benvidos aos compañeros da corporación, máis ao público que está aquí no Salón de Plenos e a máis a xente que nos está observando a través deste medio telemático. Bueno, fundamentalmente facemos este pleno extraordinario por petición da comunidade educativa, concretamente do IES Monte Castelo, con respecto á oferta educativa para o curso que ven. Entón, o primeiro que temos que facer é votar a urxencia de incorporación deste punto na orden do día do pleno extraordinario. Así que, primeira cuestión, votos a favor desta urxencia. Ben, entón vai por unanimidade. Entón pasamos a ler o que vai ser o contido do punto, que é unha petición, xa digo, do Instituto Monte Castelo. Como aquí temos a directora, máis a xente compañera tamén, supoño, dos ciclos e do claustro de profesores do Monte Castelo, si antes de leer, porque isto vai coincidir perfectamente co que vai a dicir, pois antes de ler, se queren manifestar algunha cuestión, dámoslle esa oportunidade aquí para todos nós, e despois xa pasamos ao que é o desenvolvemento do punto que ustedes piden. Así que cando queira, si quer. Non, está ben. Agora xa vamos a pasar a ler isto. Lee o contido o señor secretario, e despois xa abrimos un turno de debate e xa vamos acordando cousas. Vale, pois cando quere, señor secretario. Procedo a ler a parte dispositiva da proposta da alcaldía, que é a seguinte. Primeiro, o Pleno da Corporación do Concello de Burela apoia a solicitud do Bacharelato Xeral Semipresencial para persoas adultas para o IES Monte Castelo polos seguintes motivos. O Bacharelato Xeral constitúese como opción de elección máis aberta e, polo tanto, máis axeitada ao perfil de alumnado adulto que en numerosas ocasións aspira exclusivamente a obter unha autorización de bacharelato ou ben non ten claro cara onde orientar o seu futuro académico. A diversidade xeográfica, cultural e socioeconómica que caracteriza a poboación buralesa exixe unha resposta ampla, flexible e integral ás súas demandas formativas. Burela, e por extensión o IES Monte Castelo, sitúase no centro xeográfico da Mariña, polo que esta localización estratégica propicia a incorporación de alumnado tanto da zona occidental como oriental da comarca. Fronte a tendencia baixa que está a sufrir a matrícula de ensinanzas para persoas adultas noutros concellos da Mariña na que están ou están implantadas, no caso de Burela está a experimentar un incremento de matrícula. Segundo, o Pleno da Corporación do Concello de Burela acorda colaborar dentro da tramitación proactiva dos expedientes no reparto competencial dos godos do Concello, na difusión da súa oferta formativa orientada a favorecer a aprendizaxe ao longo de toda a vida. Por conseguinte, valorase unha iniciativa con financiamento para mover a aula ao mentor no colectivo de desempregados, a colaboración na implementación da FP Dual e a consolidación do IES Monte Castelo como referente na formación da rama sanitaria na Mariña, a divulgación de outros programas de aprendizaxe como o QUALE, a sección da EOI ou a sede para a realización dos exames de ESO e bachillerato a distancia do IES San Clemente, dos que hai gran descoñecemento na vila e na súa contorna. Moitas grazas. Adyacente a este documento, viña outro, donde figura aquí, máis especificamente, concretamente, por exemplo, con respecto ao Bacharelato de Artes, de unha ampliación na oferta educativa que collería artes escénicas. Despois, que máis hai por aquí? Sustitución de un ciclo superior. Sí. Exactamente, sería eso, sería o...
igual para farmacia e para farmacia. Por que? Porque sabemos que existe demanda. Entón, FP Dual o que implica é que antes de asinar o convenio marco necesitamos ter as empresas localizadas e, bueno, un compromiso de colaboración. Que foi o que sucedeu? Que exíxenos o mesmo número de empresas que existiresen nunha grande cidade, que na Coruña, que Santiago. Un total de 12 empresas, nos, en la que sexa farmacias, que haxa moitas farmacias na nosa contorna, na comarca da Mariña, non podemos chegar a ter esas 12 un compromiso de financiación. Bueno, non sei se saben como funciona este igual, pero teñen que pagar as empresas a metade do salario mínimo interprofesional. Ainda que reciben, bonificacións por tipo, non? Entón, nos xuntamos, o prazo expira pasado mañá, non temos as 12 empresas que precisamos, non hai ese compromiso. De pouco vale que o proxecto estea feito se non se divulga, se non atienden a chamada ou incluso se non chegan a decir que sí que hai demanda, pero, bueno, que non nos compensa. Que necesitan profesionais formados, pero non chegan a ver as vantaxes que hai aí. Entón, a nosa oferta de formación profesional para o primeiro curso quedou exactamente igual que estaba. 75 plazas de auxiliar de enfermería, 50 en modalidade ordinaria, 25 para adultos, quedan as 18 plazas do ciclo superior de Clínica Saúde Ambiental e quedan as 30 plazas do ciclo superior de Ensinanza e Animación Sociodeportiva, que teñen tamén, como saben, unha alta demanda, vale? Esquecime antes, pero no caso de Clínica Saúde Ambiental hai algo máis que se está a valorar e que hai que ter moi presente, e é que somos o único centro de toda a provincia de Lugo que ofrece estes estudos. Entón, creemos que tamén é necesario difundir un pouco que existe esta oferta, cada onde vai orientada, sobre todo no mercado laboral. Bueno, saber que existe, que temos que é un valor, que non é algo que nos resta, non? E isto en canto, bueno, as peticións, como eu explicaba outro día no centro, que consideramos máis urxentes. A partir de aí, como saben, que se aparece recollido no cadro que se facilitou a todos os grupos, temos outros programas que están sen visibilizar e especial fincapé tamén queremos facer no caso de aula mentor. Comentábamos outro día, na reunión que tivemos no centro, que outros concellos, como foi o caso de Foz, estableceron unha serie de acordos con concellos limítrofes, como o caso de Barreiros, aí, para fomentar este tipo de cursos. A aula mentor son cursos homologados do Ministerio, un baixo custo, 70, 80 euros, que pode facer calquera, pero os exames son presenciais e realízanse no noso centro. De moitas horas, cursos que nos poden contar absolutamente para todo, para oposicións, concursos, etc. E que, polo que vemos, manteñen unha matrícula máis ben tirando abaixo. Preocupa a situación? Sí, non supón un gasto, porque non temos profesorado de aula mentor. Aula mentor cursase a través, en línea, e despois os exames fanos por docente que está asignado ao programa no centro, que simplemente ten unha liberación dun par de horas. Quero dicir, non existe recursos humanos. Por lo tanto, retorno, temos aula mentor aquí e parece que descoñecemos as vantaxes que supón. Por lo menos, ata que nós chegamos aquí o transmitimos, e incluso nós, ata que chegamos ao centro e sabemos que o noso centro ten aula mentor, non recoñecemos o valor que é aula mentor. O mesmo nos sucede con Cuale. Cuale, sabemos que é un dos programas de aprendizaxe de linguas que está orientado a alumnado de secundaria que máis descoñecemento causa nas familias e na sociedade en xeral. Para cursar Cuale non necesitan pagar absolutamente nada. Teñen clase 2 días a semana e, encima, é que poden acceder a estes estudos alumnos de toda a contorna, non só do IES Monte Castelo, tamén do IES Tardouro, tamén de Foz. De feito, curiosamente, recibimos máis de Foz que alumnado de Tudela. Outra vantaxe engadida, o feito de que un alumno que está matriculado en Cuale pode, ademais, ter a matrícula gratuita para as probas de titulación da Escola de Idiomas, de certificación, mellor dito. Entón, ata que punto logramos canalizar isto, transmitir isto? É situación nosa, así, de Monte Castelo, temos clases de inglés, pero cuidado, porque no Tardouro tamén acaban de conceder este ano por primeira vez a oferta de portugués, é dicir, as ofertas son totalmente compatibles, eu teño alumnado do Tardouro, o Tardouro ten alumnado meu. Entón, é unha loita que entendemos de municipio, de promoción do municipio. Temos Cuale aquí, temos a sección da Escola de Idiomas aquí, que incluso pasando Cuale e fan os anos de certificación no mesmo centro, non hai que levarlos a Ribeiro. E insisto nestas cuestións porque suponen un desembolso económico que non todas as familias están en condicións de afrontar a mercado. Entón,
Gústanos facer fincapé nisto, a máis de que temos a sección da Escola de Idiomas ao centro e a máis de que temos a posibilidade de facer os exames do bacharelato a distancia do IES Simplemente, que é outro feito que moita xente descoñece, está facendo os hoxe. O tema, retomo xa o inicio da minha intervención, que se estaba facendo demasiado extensa, creo, o tema do bacharelato xeral, nós sí que estamos preocupados porque non se imparta, especialmente preocupados porque non se imparta en modalidades semipresencial para adultos. A distorsión do cupo pode ser mínima. Insisto, as materias comuns son comuns en todos. Eu teño bacharelatos sociais, Instituto Tecnolóxico en geral, esas 5 materias, manter os mesmos docentes e o mesmo horario, en castelán, en galega, en inglés, filosofía e historia. Simplemente cambiaría a objetividade. Probablemente, con novo plan de estudos, é que ni siquiera afectaría, eu creo que a departamentos, quizás, pero non o cupo, ata que fagamos a oferta das materias optativas. Entón, é tan simple como decir, está autorizado, mira, podedes ofertar, que ten demanda, perfecto, que non tiene demanda, bueno, non pasa nada. Vamos hasta aquí, xa está. Vale, en todo caso, hai que recordar que nos exames do bacharelato a distancia do IES Simplemente se pode cursar, o mellor dito, o alumnado se pode examinar de absolutamente todas as materias de todos os bacharelatos. E digo isto porque un mestre, como directora de IES Monte Castelo, o desconocía ata hai uns meses. Ata que non reunimos co director do Simplemente, eu non sabía que o bacharelato de artes se podía tamén sacar dese xeito. É dicir, temos alumnos que suspenden unha materia, que se bacharelato, que se imparte aquí, non teñen por marchar de Lugo ou a Coruña, senón que poden volver ao noso tempo a facer ese examen nesta modalidade. Ben, ainda foi abundante a exposición. Igual non fa moito tempo que fixeches a exposición na exposición, defendendo aí a postura. Bueno, vamos a ver. Nosotros vamos a dar un turno de palabras, en principio, lógicamente, como entidade institucional que representa a todo o mundo aquí, tanto da comunidade educativa como de outras comunidades, sí que estamos a favor de apoiar todas as iniciativas que sexan boas para Burela e, sobre todo, para o alumnado e que teña a máxima oferta educativa o noso concello. Eso é así. Vamos a tratar de, despois falaremos a ver como podemos ir facendo, pero desde logo todo este apoio vamos a ter, non? Así que vamos a salir de aquí con un acordo. Bueno, don Mario, cando queira. Moitísimas grazas pola exposición. Xa nos gustaría moitas veces aos que estamos aquí facer unha exposición tan brillante, tan clara de algún tema. Nada máis que engadir, moi de acordo con todo o exposto, non moito máis que engadir. Só unhas cousas recordei, cando se falou do bacharelato de arte, cando entrei, recordo que o bacharelato de arte comezouse a impartir cando eu ainda era alumno do instituto. Iso faime sentir moi vello, pero tamén recordo con a loita que houve daquela, parece que é o momento de que siga habelando loita. Recordo o traballo de Pedro Cabarcos e Manolo, que eran do departamento de dibuixo técnico, que fixeron un traballo increíble, como tamén, por exemplo, con respecto ao aula mentor, eu fui un alumno da aula mentor, tamén foi moi bo o traballo de Águeda Barcia e Irene Paredes. Bueno, seguro que todos os membros do profesorado do instituto le han traballado por promocionar e por divulgar e por sacar adiante a oferta educativa do centro, porque sen educación é evidente que non somos nada, temos que todos xuntos traballar nese senso, darlle difusión non só polo Concello, que é evidente, sino tamén pola Mariña, porque, como ben dixo, hai ofertas que só de que é o único sitio onde as hai de toda a provincia de Lugo. Nese sentido, nós, dentro do noso grupo, pois, aparte de apoiar hoxe aquí esta declaración, que é evidente que temos que apoiar, comentar simplemente que o noso deputado Daniel Castro registrou iniciativas no Parlamento no mesmo sentido, exactamente no mesmo sentido que se pide aquí, é que en todas as institucións que poidamos, porque tamén é certo que é unha decisión que se ten que tomar lonxe daqui, porque xa podamos tomar nós, xa sería moitísimo máis fácil, pero tense que tomar vía a Consellería de Educación, evidentemente, son os que teñen que tomar a decisión, as decisións, nada, pois nós poñemos o noso graniño de area, entre todos a ver se conseguimos sacar adiante. Moitas grazas. Moitas grazas, don Mario. Don Manuel. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Vou dicir que nós só nos imos ceñir a proposta que se trae aquí, hoxe a pleno, única e exclusivamente, vale?
O primeiro que debo dicir é que dentro do Grupo Municipal Popular agradecemos a invitación que se nos fixo a semana pasada para a reunión na que se fragou que hoxe parece que se vai ratificar aquí, que é nin máis nin menos que unha declaración institucional de apoio ás solicitudes presentadas polo IES Monte Castelo, que se fixeron nesa reunión, neste caso perante o máximo órgano de decisión do Concello, que é o Pleno. Como se puido comprobar nesa reunión, os representantes do Grupo Municipal Popular somos moito de apuntar, somos pouco de falar, somos moi discretos, expresámonos en todo momento con corrección e con educación, e cando falamos tratamos de falar con rigor e con respeto e tratando de centrar sempre a cuestión no realmente importante, que é o que se trae hoxe aquí, a declaración institucional en sede plenaria de apoio ao que nos parece francamente razoable. Dende a nosa formación, somos firmes defensores da formación dual en todas as súas vertentes, e como non podía ser menos, da FP dual, non só como ferramenta educativa, senón tamén como ferramenta de inserción laboral. Parécenos, tal e como lle expresamos a algún dos membros do seu equipo que está aí presente, un valor engadido dentro da formación, non xa de futuro, senón de auténtico presente, tal e como se está a demostrar en moitos países da contorna europea. No referente ao bacharelato mixto para adultos, creo que todos nós coñecemos a algunha persoa, veciño ou non de Burela, que por circunstancias da vida tivo que recorrer a complementar a súa formación por esta vía en idade adulta, servindo isto non só como un crecemento personal, senón tamén como unha oportunidade de mellora laboral. Por isto, e tamén pola súa localización no centro da comarca da Mariña lucense, creemos que sería bo que este tipo de formación se asentara no IES Monte Castelo. No referente á oferta educativa relativa aos cursos de formación da aula mentor que hai no centro, parecenos algo imprescindible, algo que dende o noso grupo, os que formamos parte do Grupo Municipal Popular, practicamos de algún xeito esa formación continua, porque neste mundo tan exixente é fundamental reciclarse de forma continua para estar ao día. Algo que tamén se solicitou na reunión a que tivemos gusto de acudir é que, de algún xeito, se lle dera publicidade á oferta educativa do centro, algo que, dende as nosas modestas posibilidades, xa fixemos e seguiremos facendo, é que outra cuestión das que se trasladou é que se tratara de que todas as forzas políticas presentes na Corporación Municipal foran, de algún xeito, collidas da man neste asunto. E debo dicir que, nese sentido, a nosa formación, o Grupo Municipal Popular, cumpliu ata o pleno de hoxe. Por todo o exposto, e como temos o convencemento persoal de que esta é a boa dirección, o Grupo Municipal Popular vai apoiar, tal e como manifestou no seu día, esta proposta que nos trasladou a dirección do IES Monte Castelo. E xa para rematar, reiterar novamente o noso agradecemento polo trato dispensado por parte do equipo directivo, poñernos á súa disposición se en algunha outra ocasión estima oportuna a nosa colaboración. Moitas grazas, señor alcalde. Moitas gracias. Bueno, a cosa está bastante clara. Teño que dicir que exactamente a FP Dual, que é unha iniciativa que tuvo moita acollida en Alemania no seu momento, foi semicopiada, que non vai ser moi doado ahora mesmo por a estrutura empresarial e todo isto que dificulta. Pero sí que é unha alternativa boa, como tamén o Instituto do Lao, hai unha alternativa de mecatrónica industrial que tamén queren ofertala como dual. Eu penso que no seu conxunto debemos ter a oferta global, que hoxe mesmo ten un sistema educativo na Xunta de Galicia. Todo. E se digo todo, é todo. E tamén hai que conformalo non solamente ca oferta explícita e clara, se é un bacharelato, se é outro, senón que tamén deben estar os centros dotados para poder acoller todo o que se pretende. Teñen que estar dotados. A ampliación dos centros, se é necesario, hai que facelo. Ampliación para laboratorios, lo que sexa. Si necesitan para cuestións deportivas tamén ter ampliación para poder, cubrir os espacios onde se practica deporte para poder ampliar as posibilidades tamén dos ciclos que se están dando e necesitan o emprego das instalacións deportivas, non dos pabillóns. O sea, todo eso temos que miralo.
Isto é certo que realmente vamos a apoiar, como apoyamos no seu momento así ao bacharelato de artes, que fora unha movida extraordinaria, porque solamente se daba, igual que agora pasa con algunhas cousas, nas cidades. Esa modalidade do bacharelato de artes que solamente se vai aplicar nas cidades, porque non se vai aplicar aquí, sino o conxunto da Mariña, somos 75.000 habitantes, que somos unha cidade xa potente. Entón, eu penso que eso hai que reclamalo. Con respecto ao que dicía usted moi ben fai un pouco de facer unha insinuación da propaganda, de difusión, de información, de todo o que temos aquí en Burela, eu son partidario, había que facelo e mirar como, de, pois, eu que sei, facer unha xornada ou xornada e media de divulgación con todos os medios posibles, tanto informáticos como de papel, como díticos, de todo o que se oferta en Burela. Facelo, nosotros sí apoyaríamos esa iniciativa conxuntamente cos dos institutos, e facer en algún lugar público, a través da institución tamén, apoiando en todo aquilo que sexa necesario, do Concello para facer unha súa exposición, como fan en moitos lugares, que collen, antes había unhas feiras que eu teño participado en elas cando estaba no Instituto Verdouro, feiras explicativas de todo cando se estaba aplicando a LOSE, cando estaba implicando na LOSE, había en Santiago, ou donde fose, onde coincidira, unha exposición extraordinaria de toda a oferta educativa en que consistía como se pasaba dunha a outra maneira, unha información total. Eso podemos facer aquí en Burela. Eso organizámonos e podemos facer algo así que sexa, ademais, singular e pois primario nesta cuestión. Con respecto ao que se solicita aquí, estamos, eu penso que todo o mundo de acordo e queremos lle dar para adiante. Ora, eso sí, a institución, o Concello de Burela, lóxicamente, ten que velar porque isto vaya para arriba. Se é necesario, pois un apoio institucional, unha carta compartida ou individualizada ás autoridades educativas, facémolo. Eso é así tamén. O sea que o apoio quero que sexa perceptible, ademais que sirva e que teña o seu afecto. Así que xa falaremos, agora vamos a aprobar este documento tal como foi redactado e exposto, e despois máis adiante seguiremos en contacto para poder seguir abarcando e, desde logo, facendo que os dous institutos, o instituto, bueno, toda a oferta educativa que hai en Burela, toda, sexa de reclamo comarcal e incluso provincial, porque hai certas cosas, como ben dixo, que hai unha parte daqui dun ciclo que solamente se daba en Burela. Bueno, pois eu penso que ese atractivo ten que saberse, ten que notarse e, desde logo, aproveitarse. Así que xa, sin máis, vamos logo a aprobar o documento que teremos hoxe aquí para a votación. Así que votos a favor da proposta e petición do Monte Castelo. Ben, pois xa está. Queda logo aprobado. Vale. Bueno, pois ben, non hai máis asuntos que tratar, levantamos a sesión. Moitas gracias.